continuamos ca entrevista da semana, neste caso un ourensano. Seguimos con Galiza por bandeira. Un ourensano coa segunda etapa no Vázquez Manresa. Non falamos de outra persoa que non é Diego Campo. Que tal? Moi boas, gracias por estar connosco. Encantado de estar aquí. Estáme a contar desde a terra de Manresa que empezan a chamarlle o Camponeta. E o que me están a dicir? Non sei, en Burgos tamén o facían, que, bueno, son cousas que pasan e eu creo que como adestrador debes tomar distancia. Eu xa teño experiencia para entender que hai bons momentos, malos momentos, e o importante como deportista é ter sempre estabilidade. Quería facer dúas preguntas rapidísimas antes de que tomeran palabra Sergio, Roberto e Xavier. A primeira delas, que lín fai pouco tempo, ti empezaches a liarte co baloncesto, a facer dentro de ti, non? E o básquet, vindo a partidos, decías, a Lugo, non? En concreto. Bueno, eu empecé xogando no meu colexio, que era Lagoas 3, despois fui a Salesianos, que era a cantera do Club Ourense Baloncesto. En ese momento había o Caixa Ourense, que adestraba Ángel Navarro, que xogou aquí en Manresa. E xogaba tamén Nacho Stein, que é daqui, familiar do meu axudante. Bueno, Jordi Planel, Jordi Dardé, había moita xente de Cataluña. Nesos derbis de Caixa Ourense Berogán para ascender, nestos partidos, eu aficionei-me, porque tiña aí 12, 13 anos. E a verdade é que casualidades da vida, mira onde estamos agora. Ni máis ni menos. Isto é un pouco pechar un círculo, voltar outra vez a Manresa, despois daquele ascenso, bueno, fai xa uns cantos aniños. Bueno, máis que pechar era volver a un sitio que tiña moita xente que confío nela, non? Porque eu en Burgos estaba moi ben e non se me pasaba pola cabeza irme. Pero aquí, tanto Chai Puyol, o director deportivo, como staff, sabía, eu traballei no pasado con eles. Carlos Flores no Barcelona, preparador físico, non era empezar de novo. Para min é moi importante ter un bo equipo de traballo que crea no que estás facendo desde o principio, non empezar outra vez a construir. Foi unha das razóns principais de volver aquí. Sergio, Roberto, sabe cando que irades. Sí, despois do que acaba de decir Diego, hola Diego, encantado de falar contigo. Hola. Creo que é a primeira vez que lle fago unha entrevista ou falo con Diego Campo. Mira que deu voltas, tamén deu unhas cuantas. Pero acaba de decir, cando acaba de recordar que ele era un chaval vendo Caixa Ourense, eu acabo tamén de recordar que vou moi maior. Porque cando acaba de nombrar a Nacho, os dous Nachos, a Stani, e sobre todo a Jordi Dardé, eu tiña unha especial relación con Jordi Dardé cando estaba en Ourense, cando facíamos na TVG, na Televisión de Galicia, o programa Todo Básquet. E eu, ao marxe desta anécdota, estuve vendo un pouco a túa trayectoria, onta, así, lendo e tal, e creo que eres o prototipo do emigrante galego, É dicir, porque mira que diches voltas, recorriches sitios, e ainda non ter 50 anos, Como levas todo isto, este movimento contigo? Moitas voltas. Empecé con 25 ou 26 no Club de Baloncesto de axudante de Sala Maldonado, nos dous equipos, Le Poro e Le Plat, e Eva. Nesa tempada ascendeu o Alicante e Manresa con Ricard Casas. Aí empecé con 25, 26. Pero antes con 30, casi 30, estaba en Tarragona. O sea que fuime moi pronto de Galicia a adestrar na man de Sala Maldonado. Creo que eso é moi importante porque permitiume estar fora e ter unha óptica diferente e rica e ver diferente. Sempre eu estaba en Tarragona e iba moito a ver entrar o Juventud, iba a moitos partidos do Barcelona B. Creo que esa foi unha moi boa oportunidade para mí para aprender. E tamén estar con distintos adestradores que me deron a oportunidade, como de Salva, Ito, Plaza, Pedro, non? Que pude aprender moito deles. Eu creo que na vida solo podes facer poucas cousas. Aprendí moito deles. Bueno, decía un pouco isto porque aquí en Galicia quizáis
non imos decir que non seas un adestrador recoñecido. Quizás que máis ben que seas un adestrador descoñecido para o que é o mundo do baloncesto, por o que tú acabas de decir que a túa carreira prácticamente se fixo, sobre todo en Cataluña, non? Pode ser. Tes ese sentido, esa percepción? Non, pode ser, cando marchas, pois é cos amigos, non? Costa manter a relación porque eu vivo fora, vivín en Alemania, estou todo o tempo indo a Chequia, co cal en verano estou 10 días que podo ver aos meus pais. A miña vida basouse en dúas cousas, no baloncesto, logo a partir de Sevilla en construir unha familia, co cal non estás en Galicia, co cal pasas a outro punto. Eu acepto iso como é. Tive unha oportunidades de ir a Galicia a adestrar, pero nunca se deron as circunstancias adecuadas, co cal, bueno, seguimos a camiños diferentes. Robert. Bueno, que tal, Diego? Hola. Eu digoche que eres moi coñecido, pero bueno, isto é unha apreciación miña. Non digo que los... Bueno, dicho que non é por ti, Sergio, digo en xeral, para... Mira, quería facer dúas preguntas, na máis. A primeira é, ti que ahora podes falar dunha perspectiva moito máis cercana, preto, porque coñeces moi ben o baloncesto español e agora coñeces o baloncesto checo. Que nos podes falar da saúde de ambos baloncestos e que diferencias biches agora que estás máis adentrado ali en Chequia? Moi boa pregunta. O baloncesto checo ten un problema que é a competición. É difícil ter unha liga competitiva, é difícil, sobre todo, ter xogadores checos que están ali. De feito, nós estou vendo chicos xoves todo o tempo porque queremos traerlos a España. Eles queren vir aquí porque ven que a formación é millor aquí. En Chequia a competición é difícil. Primeiro veñen moitos americanos, xogan moitos partidos, están moi preocupados pola formación de adestradores, porque senón non podes desenrolar os xogadores, pero que a competición é clave, e o nivel dos adestradores tamén. Por outra banda, en España, cando estás en España, criticámoslos todos, pero cando estás en Alemania, Chequia, ves as cousas diferentes. Pero que a estrutura dun equipo de Le Plata, o que agora se dice segunda FEP, a veces é millor que a estrutura dun equipo de primeira división de outros países. Criticamos moito o nivel de arbitraxe, pero cando vayas fora, alucinas co que tens que ver. O sea, o baloncesto en España, probablemente, seguro, temos que mellorar moitas cousas, pero está a un nivel moi alto en Europa. Co cal, bueno, é difícil superarlo. Creo que en España podemos mellorar aínda máis se facemos escalas na que cando pasas de junior a senior, podes ir pouco a pouco crecendo, mellorando, porque as expectativas son moi altas cando acabas a túa edade junior. Querer unha liga sub-20 podría ser. Podría ser unha solución. Pero sí convencer a xente de que non pasa nada. Eu en Burgos o ano pasado estamos xogando a Final Four e o 80% do equipo xogara na Liga EVA con 19, 20 foi. E se vimos o Manresa, algúns xogadores, seguro que pasaron, pois Guillén Jou pasou por todas as ligas ata chegar a ACB. O sea, que son pasos normales, que non pasa nada. E canto millor sea a liga, estas divisións, terceira, segunda, primeira, vai ser moito mellor para os xogadores. Eu creo que desa maneira contendremos un pouco a fuxida de xogadores aos Estados Unidos, que ahora mesmo é o problema do baloncesto español. E outra, tes a fama, xa me dirás ti se é certo ou non, que imprimes moitísima intensidade no teu xogo, que tes que facer un montón de rotacións porque digamos, para que os xogadores manteñan esa enorme intensidade na cancha. Isto o buscas para esconder os erros, porque digamos, con máis intensidade, máis posesións de balón, máis, digamos, posibilidades de chegar a un estatus que ti queiras, ou é porque xa naceu de ti e encantache este tipo de baloncesto? Bueno, por varias razóns. Unha, por fomentar a cohesión, porque hoxe en día é moi difícil ter unha boa cohesión de equipos
do equipo, con tantos xogadores de tan diferentes culturas, países e idiomas. É moi importante para mí cohesionar eses 12, 13 xogadores. Hoxe en día, se non xogan, é difícil. É moi difícil. Está claro que aceptan xogar máis minutos, menos minutos, tens que convencelos, pero forman parte, participan diso. Para mí iso é moi importante para unha tempada de 10 meses. Temos que falar dun torneo curto, probablemente non faría falta. De feito, na selección xogamos con 9 de xogadores, porque son 2 partidos, 5 días de adestramento, xogamos coutra filosofía. Iso por un lado. Logo, por outro, nos queremos xogar moitas posesións porque creemos que o nivel dos xogadores que podemos fichar imos sacar máis rendimento xogando a máis posesións, porque cantas máis veces podemos tirar a canasta, moito mellor para nós. Aceptamos que habrá pérdidas. É unha cosa que temos que mellorar, tanto o control das pérdidas no contraataque como do 5x5, pero aceptamos porque tamén logo queremos recuperar o balón rápido para volver a tirar. Co cal, temos un lema. Menos minutos, máis calidad. Menos minutos, máis calidade. É calidade física, pero tamén en aquí. Non só mental, cognitiva, de tomar boas decisións, senón tamén emocional. Porque a veces cando faz un trap, un 2 contra 1, póñense tan nerviosos, bum, falta. Non, hai que controlarse tamén de deixar que o balón o perdan e non regalar unha falta. Cal é un pouco o noso estilo. Non só basado no gusto, evidentemente gústame, senón basado en como sacar o maior rendimento os xogadores ou equipo que temos. Última pola miña parte, dende que metiches ao Manresa na Copa, en cantos restaurantes manresanos tes xa os vales invitacións para comer? Non saio moito, non teño moito tempo porque teño 2 casas, unha onde vivo e outra onde vivo tamén aquí no pabillón. E disfruto moito de estar coa familia, pero tamén disfruto moito do meu traballo. É dicir, eu veño a traballar, pero para min é un placer estar aquí pensando como preparo o adestramento, como preparo o partido, e disfruto delo. Cando estou na calle, sempre en Manresa, me trataronme moi ben, cal estou moi agradecido, e con moito cariño e moito entendemento de quen sou. Creo que no club, na cidade, admiten como sou, son eu. A veces, como son. Entón, para min é importante porque me permite desenrolarme como eu son e non teño que finxir nada. Pues falando de eso, de disfrute, Xavier Prunés es un catalán, o caso contrario a ti, Diego, que está viviendo ahora en Galiza. Sí, catalán y manresano, además. Exacto. Bueno, parabéns, Diego, y como manresano, gracias por lo que estáis haciendo, porque de verdad estáis dando unas alegrías. ¿Te has encontrado bien desde el principio en esta tu segunda etapa de Manresa? Sí, porque había mucha gente que conocía y que había trabajado con ellos, con lo cual ellos ya saben cómo soy, saben un poco mis puntos fuertes, mis puntos débiles, cómo soy y un poco lo que pretendíamos hacer. Y luego también había una línea continuista, es decir, había mucho trabajo hecho, quizás solo siguieron 3 jugadores, desgraciadamente, ¿no? Como Musa, Dani y Marcis y Guillén, 4. Pero sí había una cultura creada con Pedro. Con lo cual, para mí era todo más fácil. Conocer mucha gente, conocer el club y ya creado una filosofía muy parecida a lo que nosotros pretendíamos hacer. ¿Y cómo es trabajar con Xevi Pujol? Porque has estado con muchos directores deportivos, lo habías tenido en el staff técnico, ¿no? Cuando estuviste en Manresa. ¿Realmente es una persona tan obsesiva en su trabajo en el baloncesto? Sí, y muy natural. Tenemos una relación muy natural. De hecho, ahora estábamos hablando. Pero Diego, es que entre 2 obsesos os lleváis bien. Claro, suele pasar. No, ya cuando vinimos aquí, cuando vine al playoff, estábamos todo el día aquí encerrados, porque en 3 días teníamos que jugar el playoff contra el Eima Coruña. Y bueno, nos entendemos, creo que llevamos una relación natural. Él también trabaja con mucha naturalidad y espontaneidad. Es todo muy, muy, muy fácil. Te quería preguntar, los egos en la plantilla, ¿cómo se llevan? Jugadores como Derrick Alston, como Ovacho, antes de una trayectoria, a otro nivel Mario Sansuperi. ¿Es un grupo complicado en ese sentido o no? No, lo hacen muy fácil. Lo hacen muy fácil. Retin o Vasohan, que pasó una pretemporada dura porque teníamos que controlar mucho sus cargas para recuperarlo bien del Aquiles,
sido muy receptivo. Yo soy muy exigente con él y él acepta todo lo que se le dice mientras esté razonado. Creo que es una persona muy racional y puede ser todo lo exigente que quieras, puedes decirle lo que quieras siempre que sea racional y eso a mí me ayuda mucho. Y de hecho estoy muy contento porque ha mejorado y está motivado para mejorar. Otro ejemplo es Dani, ¿no? Que lidera con el ejemplo y también estoy intentándole convencer de, venga, vamos a intentar esto, vamos a mejorar esto. Entonces eso, pues si tus veteranos son así, que quieren aprender, pues el Mario Sansuperi de turno, el Musa, pues ven que el entrenador exige a los veteranos y que ellos quieren, pues yo también. Y Mario es un chico muy sencillo, que es un chico natural y esa naturalidad debe ser potenciada. Juega con naturalidad, con espontaneidad, a veces se equivocará, pero como nos equivocamos todos y tenemos que aceptar que para aprender y para llegar a desarrollar un jugador comete errores y de repente hace una genialidad. Y creo que debemos trabajar en que siga siendo un chico de su edad, normal, natural y que siga mejorando como hasta ahora. Xavier, imos ca última pola túa parte. ¿Cuántos scouts de la NBA pasan por Manresa para verle? Van pasando. Xa teño experiencia de outros anos en Sevilla, era increíble cuando estaba Cristas, Satoraski, pero bueno, ahora ainda é peor porque hai máis xente traballando, pero creo que hai que normalizar. Veñen, intenta ser correcto, tampouco sudarlles demasiado, porque son os rivais, pero porque antes parecía, pero ahora hai que entender que son os rivais, pero os rivais para levarse xente para ali, algo, con educación e respeto, pero ben, que os xogadores tamén creo que o levan con naturalidade, é unha parte máis deste negocio. Diego, pode haber dúas preguntas máis? Pode ser? O que queramos. Xavier, por favor. Bueno, ¿hasta dónde puede llegar este equipo en esta temporada? Porque la verdad es que el ambiente entre los jugadores da la impresión que bueno, que aspiran a cotas muy altas. La presión en el día contra la Juventud no se notó. El equipo jugó con mucho convencimiento, ¿no? Sí, jugó desinhibido. Y en Zaragoza jugó desinhibido. Y en Lugo jugó desinhibido. Y sobre todo en Lugo creo que el equipo dio un paso adelante porque el día 1 a las 8:45 de la noche se lesionó Mario en una torcedura, pero que no podía jugar y Mario venía de estar en un buen momento. Y el equipo dio un paso adelante. Creo que en esos momentos malos es donde se ve a la gente que se une y dice aquí estamos nosotros y vamos a dar un paso más. ¿A dónde vamos a llegar? Pues a mañana. Vamos día a día. Y creo que es muy importante que mantengamos esta mentalidad. Ahora no tenemos que pensar en la Copa ni quién va a ser. ¿Qué más da? Si yo no sé dónde voy a estar dentro de una semana. Si me duele la barriga y me pongo nervioso si tengo que ir al médico. Intento vivir el día a día y transmitirles a los jugadores. El Cholo habla de partido a partido. A mí eso me queda muy lejos. Incluso jugando a la BCL. Entrenamiento. Y cada ejercicio. Intentando hacer lo mejor posible y convencer a los jugadores que ese estilo de juego que proponemos puede ser nuestra identidad y que además es divertido para nosotros y para los que nos ven. Convencerlos, porque hoy obligando poco consigues. Importante convencerlos y hay que convencerlos con hechos, con cariño, con exigencia, no vale siempre la misma estrategia. Y centrados en eso y en disfrutar un poco más. Donde lleguemos, llegaremos, pero sobre todo sabiendo que hemos sido fieles a nuestra identidad y que lo hemos dado todo por nuestro público, que es para quien jugamos. Sergio, concluimos contigo. Sí, no, eu, a pesar do que acaba de decir Diego, da súa humildade, eu creo que nestes momentos é o adestrador de moda no baloncesto español. Moncho. No. Permíteme que para mí sea Diego Campo ahora mismo. Diego y Moncho, los dos. No, Diego Campo. ¿Sabes por qué, Diego? Porque a semana pasada tivemos a Moncho, entón agora xa vai contigo, Sergio. No. Digo porque ademais porque fixo a temporada pasada en Burgos, é dicir, onde viña entrar nesa Final Four, e o que está, para min, é unha gran sorpresa que Manresa se clasifique para a Copa do Rei. É dicir, tal como está a Liga, cos presupostos que hai por arriba, estamos falando que se queda outra vez fora, por poñer un exemplo, Baskonia, non? E para min é un mérito terrible
un equipo que cada ano tamén se ten que reconstruir e que creo que este ano pois acertou. Eu vinlle 2 ou 3 partidos a Manresa nada máis, pero me parece que o tema de Alston é unha maravilla de xogador, e o de Mario Sensuperi, eso sigo máis porque o seguía nas categorías inferiores da selección española, que me falaba del Víctor Pérez, entonces o seguía e había partidos, pero creo que é un mérito enorme meter a Manresa na Copa do Rei. Sí, porque a veces normalizamos as cousas e isto é completamente anormal. Somos unha población de 85.000 habitantes. Eu creo que todos os habitantes se unen polo baloncesto. O pabillón se queda pequeno. Temos que facer algo, porque probablemente se temos un máis grande podemos meter 2.000 personas máis. Como club hai que aproveitar para seguir construindo un club sostenible. Para mí é moi importante porque ahora podemos gañar, a pelotita entra, pero a pelotita a veces non entra. Pero que, primeiro, é recoñecer o mérito de todos, do club, dos xogadores e da afición, porque animan moito sobre todo cando cometemos erros. Eso é moi importante, ese estado, esa atmósfera de optimismo cando as cosas van mal. Por eso os xogadores xogan ben, non polo adestrador, senón xogan polo ambiente, pola atmósfera. Xa digo, non agora que as cousas van ben, cando as cousas non van tan ben. E despois creo que é moi importante aportar ao club como adestrador ideas e cousas para que sea sostenible o club. Eu creo que é un club que ten moito mérito. Temos que seguir traballando desde o inxenio, porque diñeiro hai o que hai, desde o inxenio para metodoloxía e innovando para seguir crecendo, porque senón os demais te van a pillar. E nós temos que traballar moito para poder igualar o que outros clubs fan, como Baskonia, Barcelona, Zaragoza, Gran Canaria, que son ahora mismo os nosos rivais, foron os nosos rivais para entrar na Copa do Rei. Quería agradecerlle, Sergio, non hai máis. Quería agradecerlle a Damián, como xefe de prensa, a xestión para ter esta entrevista. Un auténtico agasallo que gustaríame, se non te importa, Diego, que lle puxera o lazo Roberto xa para concluir. Non, para min eu sempre seguín a túa trayectoria porque gústame moito o teu baloncesto, o concepto que tes del, que por eso unha das miñas preguntas iba un pouco en esa dirección, e sobre todo que foras a unha selección como é a da República Checa, que a min é un país que eu he estado xa varias veces en el, e de repente ves que ten xogadores NBA, pero logo ten moi pouca estrutura. Entón, por eso creo que tes un mérito enorme, aunque xa sei que como adestrador me dirás que todo é por todo o mundo menos por ti, e que logo farás adestramento e non miras máis alá. Moitas grazas. Digo, como galegos que somos, a maiores das sortes nesta competición e no resto da tempada. Moitas gracias por estes momentos, esta consideración cara a nós, ao noso básquet. Xavier, moitas gracias. Sergio, Roberto, gracias por estar aí. E Diego, unha aperta moi grande. Un aperto, un placer. Sorte na Copa, Diego.